Ventana. Non digas ventana, nin ventanilla. Para que dicir ventana se a Academia Galega che dá ata 3 opcións diferentes para que non teñas que caer nese castelanismo? Ventá, xanela ou fiestra. Calquera das 3 valen. Sai a fiestra, María. Aquela casa ten moitas ventás. Esa xanela non ten persianas. E mira que xenial, podes usar tamén ventá, fiestra e xanela para referirte ás ventás, fiestras e xanelas que hai no teu sistema operativo. E tamén as dos coches. Ao pasar polo túnel, recomendan ter subidas as ventás, as fiestras ou as xanelas do coche. Así que non digas ventanilla, anda. E recorda, os lugares onde se venden billetes chámanse despachos de billetes ou portelos. Tes que ir ao portelo se queres comprar entradas. Apuntamento lusófono. En portugués, portelo dice balcón. E as ventás son xanelas. Non hai fiestras no mundo lusófono. E a ventá é un arcaísmo para eles. Dígocho eu.